Boas, somos Santi e Alberto e estamos unha vez máis coa nosa sección Non se estresen. No vídeo de hoxe vamos a falar do abolicionismo da prostitución, que é un movimento social que busca eliminar a prostitución. Como? Preguntaredes vos. Pois mediante a súa prohibición. Isto é porque se considera que é unha maneira de explotar sexualmente as mulleres que a xerten, pero creemos que é algo que surgiu na actualidade. Temos que decir que xa no 1932, durante a Segunda República, chega ao Congreso o debate sobre o abolicionismo da prostitución de mans de Clara Campoamor. De feito, en 1935 apróbase o decreto da abolición. Ademais, xa daquela, dentro da Sociedade de Nacións, existía unha comisión de protección á muller e contra a trata, deixando claro que o Estado era responsable das casas de prostitución. Ademais, neste momento, a maioría das vítimas de prostitución eran menores de idade. O 23 de xuño do 35 xa se pode ler no artigo número 1. Queda abolida a regulación da prostitución, cuxo exercicio non é recoñecido en España a partir deste decreto como medio de vida lícito. Ata chegar a este momento, temos que nomear a varias mulleres que reflexionaron sobre a prostitución e o abolicionismo, como Concepción Arenal, que xa no seu libro A muller do porvir consideraba que a prostitución é o máis horrible de todos os males para as mulleres. Mentres que Emilia Pardo Bazán, no 1899, xa fala no seu libro O encaixe roto, que as mulleres víanse arrastradas polo matrimonio, o servizo doméstico, a mendicidade e a prostitución como únicas solucións posibles. Quizáis menos coñecida é Consuelo Álvarez Pol, que no 1904, firmando co pseudónimo Violeta, escribeu un texto titulado Do matrimonio, onde denunciaba a mesma situación. Cantas mulleres son vistas na dura situación, na cruel alternativa de casar co primeiro que chega, ou prostituirse. Máis adiante, Margarita Nelken publica no 1918 A condición social da muller en España, na cal fai unha crítica de clase aos señoritos que abusaban sexualmente das mulleres no servicio doméstico. Ademais, afirma que a prostitución é un problema de Estado, dicindo que é unha vergoña, non para as prostitutas, senón que o país é socialmente culpable. Tras a creación, no 1920, da Cruzada de Mulleres Españolas, por Carmen de Burgos, no 1921, preséntase un documento no Congreso, no cal piden no seu artículo 9, que desapareza en virtude dunha lei, a prostitución regulamentada e que se persiga. Tras o golpe de Estado e a vitoria do franquismo, evidentemente, o espírito abolicionista quedou no esquecemento, revocándose o decreto da ilegalización o 27 de marzo de 1941. Esperamos que vos gustase este vídeo. Se vos gustou, dadle a like e suscribídevos.